O Goberno de Outes decidiu dar a coñecer a súa proposta de orzamentos para este ano 2025, aínda que con toda probabilidade non chegarán a executarse, posto que o próximo martes debaterase a moción de censura presentada polo Partido Popular e o concelleiro díscolo do Partido Socialista. As contas presentadas polo Executivo ascenden a 6,6 millóns de euros, cifra que supón un incremento de preto do 8% con respecto ao pasado exercicio. O presuposto, en palabras do alcalde, máis grande na historia do concello. Estamos falando dos orzamentos que son os máis altos da historia do concello de Outes, con máis de 6.670.000 euros, donde, bueno, unha parte moi importante dos mesmos, evidentemente, está dedicada ao gasto de persoal, cerca do 50% do mesmo. Tamén sufre un incremento importante aos gastos correntes, os gastos dos servizos que presta o noso concello. Este incremento, que é un incremento do 11%, achegándose os gastos correntes a máis de 2.700.000 euros, ven en boa medida determinado, entre outros, pola subida do custe da recollida e tratamento do lixo, que é unha partida que sube moito, derivado en boa medida a suba que nos aplica a Sogama aos concellos adheridos a este sistema, pero tamén pola subida do custe do servicio de atención no fogar, da axuda no fogar. Os investimentos aumentan preto dun 25%, representando o 11% do orzamento, máis de 770.000 euros, que estarán destinados basicamente ao mantemento das infraestructuras municipais. O avanzado estado de tramitación en que se atopan as contas supón, segundo o alcalde, unha mostra máis da boa xestión municipal, en contra do argumento do seu aínda socio de goberno, Tono Camaño, que aludiu á falla de orzamentos como un dos motivos da súa saída do goberno. Un dos argumentos que utiliza o Partido Popular e o concelleiro tránsfuga para presentar a moción de censura é que o Concello de Outes non é capaz de presentar uns orzamentos en tempo e forma. Eu teño que dicir que somos o segundo concello da comarca de Muros Nova e da comarca de Barbanza, que presenta o proxecto de orzamentos este ano. E o ano pasado tamén pasou algo moi semellante. Por tanto, son argumentos falaces, argumentos que simplemente queren justificar o que é injustificable.